Semella o lugar elixido por pequenos trasgos ou seres máxicos para ter o seu fogar. Tamén podería, sen dúbida, ser o emprazamento para unha película ou serie televisiva, pero non. Estamos a 1 kilómetro do centro de Guitiriz e aquí localízase este lugar que une armoniosamente natureza, pedra e auga. Aquí comeza a ruta dos 7 muíños, chamada así polas 7 rodas que forman o conxunto, aínda que os muíños que as posúen son 5. A área sitúase ás beiras do río Escádevas, que nace no próximo Cordal de Montouto e que remata formando o río Parga, eixe fluvial vertebrador do concello de Guitiriz. Nada máis chegar ao lugar, o primeiro dos muíños destaca, ademais de polos seus grandes muros de pedra e apariencia centenaria, polo seu emprazamento nunha angosta gorxa e soldado ás rochas. O seu pé, unha piscina natural habilitada para o baño, utilizada en época estival por centos de persoas. Camiñando polos sendeiros, podes observar un dos muíños de auga, desde onde baixa en cascada. O Escádevas descorre cara ao sur, brincando polas abundantes pedras do seu leito. Todo isto fai que sexa un hábitat de calidade excepcional para algunhas das especies máis interesantes de Galicia e adornado por un bosque de ribeira, no que destacan tamén os ameneiros, salgueiros, bidueiros e abundante vexetación nas súas marxes. Continuando río abaixo, atopámonos con outro dos muíños. A área recreativa dos 7 muíños complétana unha zona infantil, un parque saudable e mesas para pasar o tempo de lecer, rodeado de natureza.